A partir de mañá e ata o día 4 de agosto, Rianxo converterase na capital galega do jazz. Esta segunda edición do Festival Noites de Jazz ven consolidar a aposta iniciada o pasado ano polo goberno rianxeiro, cun gran salto de calidade. O que pretendíamos era crear un festival que recollera xa o sementado ao longo destes anos e crear unha proposta firme, con proxección de futuro, que estivera na onda dos festivais de jazz en particular, pero dos festivais culturais en xeral. Así que cada ano pretendemos acollernos a esta cita periódica aquí en Rianxo, e esta cita non só redunda evidentemente na actividade cultural, senón na turística e na dinamización económica da vila. Os concertos desenvolveránse nas prazas e rúas da vila que se imbuirán da música de destacados artistas da comarca, a agrupación galega Galifunk e bandas de referencia no jazz nacional como o Sister. Este ano o cartel ten xente do melloriño do jazz en referencia do jazz galego, e incluso tamén contamos, como xa contamos o ano pasado, coa participación de Joe Sencope desde Madrid, e tamén con este ano temos unha proposta que ven desde Sevilla, o Sister, tamén importante, non? Destaca ademais a aposta pola formación con obradoiros de iniciación musical, cursos de percusión ou clases maxistrais que contan xa con máis de 40 inscritos. O que pretendemos tamén de algún xeito é conxugar tanto propostas que poidan vir de fora ou propostas, por así dicilo, profesionais, con tamén propostas que nazan desde a base. En ese senso, o aposta tamén que se fai pola formación, por iniciar varios obradoiros que se están desenvolvendo de batería, de percusión, de saxofón, para dar formación a xente para que se meta nese mundo do jazz. Como complemento ao festival, o Auditorio Municipal acollerá ata o vindeiro 11 de agosto a exposición de gravado Trazos Sonoros, inspirada no mundo do jazz, os artistas Rosana Calvo e Nacho Beiro.